Home, inicialmente, para evitar todo que as mortes continúen, o que hai que facer é de verdad mandar máis barcos ao mar e rescatar a estas persoas que xa estamos sabendo polos testemunhos dos que sobreviviron como veñen encerrados nos barcos sen ter ninguna posibilidade de sobrevivir se hai algún problema. Despois hai que deixar de cooperar con países que vulneran os dereitos humanos e que están metendo en barcos a esta xente para que saia sabendo que arriscan a súa vida e dende logo a legislación hai que aplicala e non se está aplicando porque estas persoas, como comentaba antes, ten dereito ao asilo. Home, en isto temos responsabilidades todas e todos, é dicir, ten responsabilidade a Unión Europea se queremos en maior medida, porque é que ten máis capacidade de facer cousas que impidan que estas mortes continúen, pero ten responsabilidades cada Estado de forma individual e temos responsabilidades a cidadanía tamén, que conformamos estos Estados e que non podemos pechar os ollos ao que está sucedendo. Entón, claro que hai cousas que se poden facer, claro que hai legislación que aplicar, claro que se podería abrir un corredor, digamos, para que as persoas que están fuxindo dos conflitos podan chegar a Europa sen ter que arriscar a súa vida. O que pasa é que non estamos facendo nada. E, de feito, xa a Axencia Europea de Fronteiras comentou que o salvamento das persoas inmigrantes non é a súa prioridade. Entón, que?